Eu quería contarvos unha pequena historia, non? Antes de comezar a xira que tuvemos e que ainda non rematamos este verán, eu quixen facer un preestreno de FA na miña cidade, pois para a miña xente, para os meus veciños, pois quixen facer esa cousa especial, non? Nesa ocasión foi no Ágora e foi moi ben, pero agora que sai o disco, pois este venres, como ben dixo Alberto, viñamos dando voltas hai meses que máis poderíamos, de que maneira poderíamos facer xa a presentación do disco na miña cidade e facer algo especial. Entón, claro, cando a Fundación nos chamou para estar no homenaxe a Manuel María, a verdade é que púxeme tola de contenta porque temos moitísimas cousas en común. Sempre tuve moitas ganas de musicalizalo, pero nunca tuve a ocasión, digamos, e vamos facer neste concerto que vai ser tan especial. E digo que temos moitas cousas en común porque ele era un home que escribía sobre moitos temas, pero centrábase moito no amor e nas súas creencias, nas súas loitaba polos seus ideais, digamos. Entón, o meu disco FA, que non é pola neta musical, que polas iniciais dos meus fillos, Ficia e Antón, pois fala da vida e, sobre todo, do amor. É un disco dedicado aos meus fillos, dedicado desde o primeiro momento que me enterei que estaba embarazada do primeiro ata, digamos, os días de... Entón, pois, bueno, dentro desta presentación maravillosa que teño a sorte de facer gracias a todos os que pensastes en min, pois eso, faremos a presentación de FA. Estou desexando que os coitedes todos porque quedou fermosísimo. Hai un libriño dentro no que fago unha mini biografía miña, en la que conto todos os meus pensamentos, todas as miñas inquietudes, como facía Manuel María, todos os meus medos, todas as miñas alegrías. Inspome un pouco neste bastante.